boas tardes, moitas grazas por virdes. Continuamos hoxe o ciclo de artistas galegos, o autor e a súa obra. Queremos que a Academia sexa o lugar onde se conozca, divulgue, reflexione a prol da arte galega. Que os creadores atopen esta casa como a súa. Abrir a Academia á sociedade é un obxectivo no que levamos tempo. Con este ciclo queremos conocer os nosos artistas, que fan, por qué, para qué, que os motiva. Saber da súa obra e, en modo conversa, profundizar na súa obra. Unha mirada plural, diversa, de tendencias e xéneros distintos, levounos a conocer a obra de Xaquín Marín, de Caxigueiro, de Antón Patiño, de Roberto González, e nos próximos martes, Marc Caldas, Anne Baer, Joseba P. e Luz de Arriba. Hoxe temos connosco o artista Álvaro de la Vega. Nacido en Paradela, Lugo, no ano 54, esta procedencia rural marcou a súa obra. Estuda bacharelato en Luarca e ali atopouse con Van Gogh. Se un conta casi parece como atopei físicamente atopouse con Van Gogh. Bueno, que xa lle di por onde debe ir. O tal Van Gogh parece que lle indicou por onde tiña que ir. Aos 19 anos fai a súa primeira exposición de pintura na Diputación de Lugo. No ano 1977 viaxa a Barcelona e ali ten unha etapa multidisciplinar onde experimenta con grafiti, ilustración, cómic, pintura. Máis tarde matricúlase na Escola de las Artes de Barcelona. No 1992 unha folla de bacalao vai cambiar o rumbo de Álvaro e leválo polos mares da escultura, onde atopa o seu xeito de expresión máis personal, convertíndose nun dos escultores galegos máis singulares. Expuxo en galerías como Clérigos, Moret Art, actualmente hai unha exposición ali presente en Moret Art, aquí na Coruña, na Galería Vilaseco, en Citania, por Amor Arte de Portugal, en Isadora, unha galería tamén da Coruña, na Galería Alameda de Vigo, e unha moi boa exposición que houbo no Museo Marco de Vigo e no Centro Marcos Valcárcel de Ourense, a Diputación de Ourense. Participou en numerosas ferias de arte contemporáneo e a súa obra forma parte de coleccións como a de Abanca, da Fundación, Unión Fenosa, bueno, supone que Natos, Museo de Belas Artes da Coruña, Fons de Arte de Caixa, Museo de Lugo, Museo Provincial de Ourense, Museo de Arte Contemporáneo de Barcelona, entre outras, e así mesmo tamén figura sobra en moitísimas e numerosas coleccións privadas. Pero de todo isto e de súa relación coa creación vai nos falar agora Álvaro de la Vega. Que pasa conmigo? Ti a tua obra. Boas tardes. Vamos a empezar pola protohistoria, non? Que é a infancia. Non hai ainda conciencia de artista nin de arte, non se ve arte por ninguna parte, pero é un momento en que isto non é nada novo, en que todos adquirimos esas primeiras sensacións do mundo, da vida, que despois seguramente nos marcarán un pouco o camiño, añadido ás circunstancias vindeiras, non? Entonces, eu era un rapaz de Paradela, que é unha capitalidade dun concello moi rural, tiña unha estrutura social absolutamente rural, e nós por ali nos movíamos moi mediatizados incluso polo clima, sempre polos exteriores, non? E tamén cas cousas tangibles. Non había aínda moito espazo para cultivar o intelecto, digamos, ou as ideas, salvo tiña como característica que alexaba dunha aldea normal o feito que tiña unha droguería que vendían tamén libros, cómics, e foi unha das ventanas que na miña infancia tuven hacia o mundo exterior, hacia o máis universal, non? Sumado tamén a miña irmá Rosa, que tiña 8 anos máis que eu e que xa estaba estudiando en Lugo, e que traía os primeiros libros para a casa, e un que era aficionado tamén a ler, pois empecé a cultivar o intelecto por outra vía, dunha maneira inconsciente, claro. Pero digamos que nesa etapa da infancia
creo que as actividades dos rapaces, polo menos dos varóns, iban máis inclinadas ás enxeñerías, diría eu, porque gustábanos facer camións, carreteras, era o que máis nos gustaba, tiñamos que facer os nosos propios vehículos e as nosas propias estradas, era un dos xogos que máis facíamos, pois estamos falando de 7 anos, 8 anos. Aí foi pasando o tempo, aos 12 anos fui para un internado en Luarca, a empezar o bachiller, e foi onde, tal como dice Xurxo, me encontrei cunha monografía da editorial Taschen, ainda me acordo, de Van Gogh. Había demais, non? Eu sei que estaban todos posimpresionistas, ainda que daquelas non sabía o que era, pero, sobre todo, a min deixoume anonadado concretamente o retrato do carteiro Roulén, ese que é tan famoso, non? Que é un señor vestido co uniforme de carteiro que está sentado nunha silla sin máis, posando, e as pinceladas que había. Aquel cadro, claro, na mente dun rapaz de 12 anos, pois, que provocou? Provocou que eu tamén tuvera ou arrancara en min as ínfulas de que podía ser artista, porque aquilo podía facelo, non? O que tiña visto hasta entonces eran pinturas e diseños e dibuixos máis ben tirando ao clásico, porque era o que te encontrabas, pois, incluso nos cómics que lías, había un academicismo importante, non? Na forma de traballar dos dibuixantes. Entón, aquela soltura, aquela locura das pinceladas que volaban polo cadro, aquilo foi un salto, non? Un salto do que, pois, unha zona nova. E aí empecé a dibuixaba con bastante frecuencia, quizá máis cos meus compañeros. O profesor tamén se deu conta que tiña aptitudes, incluso me regalou despois a final dos 2 cursos que botei ali, regaloume, acordo, un libro que era un libro de texto de dibuixo, e que curiosamente tiña as pinturas de San Baudilio de Berlanga que levaron para Estados Unidos. Iso eu soupeno tamén moito máis tarde, claro. Pero, bueno, as cousas estaban aí xa. Estábamos en Luarca, entón foi pasando o tempo, acabei no último curso de bachiller, pois foi onde fixen a primeira exposición en Lugo, entón vamos a empezar a ver o que saliu despois, non? Cando fixen a exposición de Lugo xa tamén estaba moi tocado, tamén porque era técnicamente máis fácil para min, e eu non tiña profesores, entón que me dixeran, bueno, pois, se queres dar unha visión impresionista, unha cousa óptica da pintura, tens que ter estas reglas, tal. Iba un pouco por libre, salió o que salía, non? Entón, daquela estaba eu moi interesado nas pinturas monocromáticas de Picasso, azul e rosa, non? Porque eu via que era tamén asequible, non? A miña técnica. E aí foi, digamos que ese estilo marcou esa primeira exposición, que era unha, da que vos enseñar unhas imaxes. Vedes que un florero, pois claro, con xirasoles de Van Gogh, non? Aí había un concepto do claro oscuro así moi daquela maneira. Eso está feito en tabla, ainda o teño no almacén en Corcubión, non? Aí quedou, resistiu todo ese tempo. E despois, este era un retratiño, un autorretrato que me fixen de cando me empezaba a nacer o bigote tamén. Un pouco máis tarde, quizá, pero foi desa época tamén. Esas eran outras dos cadros que pintei para aquela exposición naquela época. Estamos falando de 19 anos, 19, 20 anos, non? Está aquí presente Xulio Alcárcel, o poeta, que ele era un pouco, iba máis avanzado, pero andaban por ali polo instituto tamén, colegas meus. Bueno, non directamente de curso, pero por ali andábamos. Viámonos de vez en cando, verdade, Xulio? Este era un paisaxe con corvos, e tamén seguramente inspirado daquelas fusilábamos bastante a quen tiñamos así cerca, ou a quen nos gustaba no momento, non? Este, o mellor, estaba influenciado por Benxamín Palencia, que me gustaba moito tamén os paisaxes que facía. Sí, tamén podía ser, pero non, máis Benxamín. E aí nos movíamos. Este moi social, non? Moita narrativa aí tamén. Este era unha pintura grande, medía 1,48 na dimensión máis larga. Digamos que era a pintura estrella desa exposición. E, bueno, así, acabou esa
esa exposición en Lugo, despois ainda tardei, despois estaba o viaxe a Barcelona e tardei tempo en volver a expoñer, pero bueno, esta primeira toma de contacto co exterior e co público, pois deixoume bastante pagado de mí mismo, non? E vendín incluso 2 ou 3 cousas e quedei moi contento e pensei, que lo fíxome pensar que isto que iba a ser moi fácil moverme por aí e salir. As cousas non iban ser así, claro, pero entonces pasou o tempo. Bueno, olvidei-me dicir unha cousa, que aquí tratarei de escavar en cousas menos conocidas, menos do que se pode saber de min, ou do que moitos sabedes, outros non, pero do que se pode saber, porque figura nos catálogos, nas páxinas web e demais, e no que teredes visto a maioría de min. Cousas máis ocultas, é dicir, miradas hacia os laterales, que tuve moitas e teños aínda. Eu non son unha persona de exercicio estilístico fixo e lineal, aínda que nos últimos anos pode aparecer, pois non é así. Eso verémoslo máis adiante. Bueno, estábamos entonces, fixera os estudos para matricularme na facultad, pero a min tamén me parecía daqueles moito esperar, demasiado académico. Eu fora botar un vistazo a Barcelona e a Madrid, o que se facía nas academias, e claro, eu non sabía nada, pero tampouco quería aceptar que ali que podía aprender algo. Entonces, pois, cometín a soberbia de decir, non, eu non vou estudiar, vou ir por libre, non vou estudiar Bellas Artes e vámonos para Barcelona. E entonces tiña os accesos xa listos e abandonei o acceso á universidade e lá me fui para Barcelona despois de facer a mili, porque fixen o remolón, porque miña mãe queríame convencer que estudiara e tal. Fixen o remolón, entretanto fume para a mili, así como un ano sabático, daquela maneira, que está por aquí Luís Fontán, aí, que foi colega meu en Valencia, en Manises, estuvemos ali no mesmo cuartel, e agora é un seguidor meu. Entonces acabei a mili e xa me viñen a Madrid a ver uns amigos tal, despois para Barcelona, porque tiña a mellor opción de ter casa ali e demais, e aí empezou esa etapa. Vamos a avanzar un pouco a ver que nos aparece aquí. Bueno, isto xa son pinturas que fixen por aquela época en Barcelona. A primeira exposición que fixen en Barcelona foi nunha galería que se chamaba Taller Picasso, que eu creo que non era o Taller Picasso, despois dixeron que aquilo estaba pola zona onde vivía Picasso, pero que ao mellor tú, Pepe Casabella, ao mellor conocías esa galería e a zona onde estaba, ali no Carré Ampla. Bueno, Jordi Costa era o dono da galería, e ali fixen a primeira exposición en Barcelona, creo que era o ano que o 81, quizá, ou así. Fixera unha homenaxe a Van Gogh, unha especie de versión. Bueno, eu nunca fui así demasiado riguroso nos estilos, nin demasiado serio, e a veces dábanos por facer así unha ilustración. Aquí fixera unha versión de Van Gogh, digamos, para consumo propio. Isto non salía á calle, traballando de zapateiro, non? Casi como un símbolo da súa ruína. Era unha profesión daquelas, pois así, desas que se dicen que non é. Seguín en Barcelona, despois xa, Barcelona, hai que dicir que no ano 77, cando fun para algo, aquilo era unha efervescencia cultural, pero do que eu nunca vin despois, nin siquiera o de Madrid, nin nada. Había unha explosión de todo, de creatividade, moito no ámbito da editorial de todo tipo, pero de cómics concretamente, por proximidade interesábanos máis. Había moita actividade grafiteira nas calles e había, por suposto, tamén moita actividade no que se chamaban galerías serias, non? Que estaban todas en Consello de Cen. Entonces eran como moito máis cosmopolitas, cousa que eso ahora parece que desapareceu bastante do ámbito cultural de Barcelona. Pero, bueno, Barcelona é festas, moitas festas polas calles, había de todo o mundo facía o que sabía, se o sabía facer na calle, pois ali se facía. Entonces, nesa atmósfera, pois claro, tamén quedamos un pouco tocados, conocemos xente que facían
grafitis que facían arte na calle, e hai, pois tamén tuvemos un tempo en que varia xente conocían unhas grafiteiros que se chamaban trepax, que trepax en catalán é unha plantilla, porque traballaban con plantillas no estilo que, dunha maneira moi adanista, fixo triunfar a este, como se chama, a Banksy, non? Fai basicamente o que xa se facía hai 40 anos largos, non? Entón, esta xente traballaba con plantillas, tiñan, digamos, cunha narrativa estilística, pois, unha certa crítica moi parecida tamén ao que agora sigue funcionando, e hainos, entonces, o de pintar xa parece que se diluiu en todo aquel maremán de propostas e de actividades que había. A cuestión era pasalo ben e estar por aí a ver onde había algo de efervescencia, ali te presentabas, non? E as ideas non estaban como moi asentadas, eso está claro. Bueno, eso era un grafiti que faltalle, na plantilla esta, falta un trozo que era independiente, que non o din encontrado tamén no taller, cando anduven rebuscando para facer esta charla. Pois aquí poñía wanted en inglés, non? Buscado, era ese o tema. Esta era outra, tamén non sei que frase había por debaixo, xa non me acordo. Este era un paso de cebra e un disparo. Había outro que tiñamos unha versión dunha vaca cruzando o paso de cebra e outro que había unha cebra cruzando o paso de cebra. Pero non din encontrado, porque naquela época había moito cambio de domicilio, para aquí, para Barcelona, para Galicia, para outro lado, entón perdíanse moito material. Esa era outra plantilla de dous colores, esa funcionaba con dúas plantillas superpostas. Este era o diseño do que foi unha plantilla que tamén se perdeu, o sea, este era o primeiro diseño, e despois houve a plantilla, pero non din atopado nin a plantilla, nin daquelas non se recollían tantas imaxes do que facías e marchabas, e non había tanta documentación como hai agora sobre o que agora é un exceso, non? E aí vamos. Outra máis, vamos a apurar un pouco, non sei como vamos de tempo, e aquí, isto fora pois os meus pinitos como comiquero. Esta era unha páxina que aparecera na revista daqui de Galicia, que traballaba con eles tamén, con Valindez, e fixera tamén algunhas cousas en cómic, pero o cómic era absolutamente moi esclavo, porque había que botar moitísimas horas, nos guiós había que ser moi bon, se querías. Entonces, bueno, era eso, asomar a cabeza a ver que pasaba por ali e darlle renda suelta a curiosidade. Despois, cuajaba ou non cuajaba. Aquí outra historia basada pois no roubo da Gioconda, pero xa con personajes mistificados. Estaba Henry Miller, estaba os amigos de Picasso, estaba, bueno, era unha historia máis larga, de 5 ou 6 páxinas. Aquí poño, creo que trouxen 2 na máis. Isto todo foi, estamos falando dos anos desde o 81 que fixen esa primeira exposición de pintura. Despois pasei un pouco do asunto, porque a exposición de pintura fora un fracaso económico, ali non había forma de sobrevivir con nada. A todas estas, para ganar algo de cartos, pois din clases no Ateneo do Clot durante un tempo. Bueno, sobrevivía cartos, poucos facían falta para vivir, pero algo facía falta. Entonces había que moverse pois como se podía. Foi unha época moi loca aquela de disparar en todas as direccións, non? Bueno, e aquí acercámonos aos 90, entonces empecé outra vez a reconsiderar cousas, temas, porque isto, se vos fixades, é parecido a esta plantilla que enseñei hai un momento, pero xa con materiales máis pesados, máis grosos. Isto era pasta de papel de colores, eran pinturas, eran láminas moi gordas, non? E xa asomaban hacia diante, máis contundente. Isto era sobre palés tamén, a mesma figura, pero xa tratada de outra maneira. Isto é un palé, pois tamén destes grandes que sobresale, pois o seu. Estábamos aí nun tris de cambiar de raíl, non?
E aquí é cando empecé a facer escultura xa. Non son estas exactamente as primeiras que fixen, pero, bueno, por aí va a cousa. Empecé a facer figura humana, e aquí é onde sucedeu ese descabalgamento da pintura, de todo o bidimensional, bueno, salvando o diseño, claro está, que falaba Xurxo. Daquelas eu fixera, vamos a ver, vamos atrás outra vez, nesta línea de materiales fixera unha grandísima folla de bacalao, que ten un amigo meu agora, que me comprou hai uns anos, tena na casa, pero non estaba na casa, non lle puden facer fotografía. Esa gran folla de bacalao foi a que me fixo reflexionar, non? O bacalao, que xa o chamamos de folla, que é un elemento absolutamente bidimensional, procede dunha forma fusiforme, non? Entón eu empecé a dar voltas ás cousas de o que é tridimensional, bidimensional, e planteime salir das paredes, e foi cando empecé cos palés, e dos palés xa me non abandonei a parede, como vou a decir máis adiante, pero alejeime dela un pouco. Empecé a traballar a madeira. Teño que decir que me olvidei cando falábamos da nosa protohistoria. Os rapaces das aldeas, e sendo fillo dun panadeiro como era eu, os fillos do panadeiro, polo que comprobei despois con xente conocida que foron fillos, todos os facían traballar moito, non había juventud así del ocio, nada. Ali tempo libre pouco, sempre había recados que facer, e a miña función era axudar a preparar a leña para o forno. Entón, manexar hacha e madeira foi unha actividade que me acompañou, pero a mellor, e isto non é exagerar, pois a mellor desde os 8 anos hasta os 11 xa traballei nisso. O sea que nisso sei que foi moi precoz, moitas cousas non. O sea que ese contacto cos materiales foi o que me fixo a min tamén reflexionar e aterrizar na escultura. Desde que empecé a traballar na escultura dime conta que era o que era máis consustancial a min, é dicir, ese tipo de linguaxe, non? Polo que eu tiña vivido e polo meu propio temperamento. Entonces, aí empezamos. Isto era, pois xa o ano 92, fixen a primeira exposición de escultura nunha galería que tiña un inglés en Barcelona que se chamaba Tom Madoc Gallery. O mellor, Pepe, tú conocías, non sei, estaba pola zona alta de Barcelona, non sei. Ali foi onde fixen as últimas bidimensións en palés, en cousas que sobrelían da parede, e as primeiras esculturas independentes xa. Foi nunha exposición do ano 92, e a partir de aí despois viñen xa para Galicia, porque tamén é outra cousa que teño que dicir, nestos últimos, entre o ano 86 e 90, pois decidíme estudiar Bellas Artes porque non quería xa pensar máis nos cartos, e dixen, vou a dar clases de plástica e non pensar máis nos cartos para que poda, e así foi, foi unha cousa acertada. Dar clases de plástica é bastante cómodo para unha persona que teña xa unha certa familiaridade co tema. Entonces viñeme para Galicia porque para traballar na escultura aquí tiña mellor infraestructura tamén, por cuestións familiares, pois foi cando me viñen definitivamente para cá. Empecé a traballar na escultura e a dar clases, e curiosamente pois todo empezou a fluir mellor. Deixei de pensar en como chegar a final de mes, xa non volvín a pensar niso hasta hoxe, e todo resultou máis fluido. E aí é, pois, onde está o Álvaro, o escultor, xa o que máis se conoce agora, é polo que máis, porque é outra cousa que me estou dando conta, que a xente coñécete, pois, nun estilo ou nunha forma de traballar, ten un retrato de ti e non é demasiado curiosa tampouco. Estou falando dos galeristas e da xente que colecciona, ademais, todos queren Álvaro de la Vega, escultor, e a ser posible madeira. É un cliché que se fixeron e tampouco é fácil salir dai. E eu, en certo modo, sigo, non empeñado, pero sigo de vez en cando facendo traballos de contrapunto que nada teñen que ver, como imos ver o máis adiante, que nada teñen que ver ca escultura, e é algo tamén que me interesa resaltar aquí, porque iso é unha cousa que non, ao mellor moita xente aquí non está moi familiarizado con este tipo de, digamos, aventuras extramatrimoniales que se lle podían chamar. Bueno, vamos alá. Esa
foron as primeiras, como digo, que fixen, que as expuxen, algunhas expuxeronse en Barcelona e despois viñeron expoñerse aquí ao Obelisco. Ten unha foto que me fixo aí o ilustre Xurxo, naqueles anos, que debía ser, non, o 93, quizá 92, ou 94. Aí xa son cousas que ao mellor coñece alguén, xa pezas grandes, e digamos que pois os traballos que son máis típicos da miña evolución ou que son máis consustanciales, non sei. Puxen estas mans porque, cando dicía antes que eu non abandonara de toda a parede, seguín contando que a parede, non como unha homenaxe á bidimensión ni nada, seguía necesitando a parede, gustábame todos facer pezas que se arrimaran á parede, que se apoyaran no horizontal e no vertical tamén. Aí empecé, quizá con das vías de traballo, das vías ideolóxicas ou conceptuales de traballo que teño, esta, que eu chamo das tensións, é unha das primeiras que desarrollei, non? Que vedes que todos os elementos levan relación coa parede e sobre todo na forma de presentarse ante o espectador, o anclaxe, pois necesita, dá esa idea da tensión, da forza, de algo que está facendo forza contra algún elemento, que é unha... Eu a veces pensando sobre iso digo, isto en realidad son conceptos moi propios da escultura non figurativa. E, sin embargo, eu decidime a facer escultura figurativa e incrustarlle ou añadirlle ou relacionala con cuestións máis espaciales que son propios da escultura non figurativa. Aí temos esta, fixe unha versión en ferro colado, está en Corcubión, e tamén é unha figura suxeta, e creo que se percibe ben, pois esa dependencia, esa forza que está facendo contra algo, contra a parede, contra o chan. Entón, esta línea de traballo, os meus materiales, traballei nos tres, pois eran madeira, ferro colado e a veces cerámica. Os tres materiales que usaban todas estas líneas de traballo. Aí vedes máis. Aí temos outro cabalo. Non sei como imos de tempo, Xurxo. Imos ben. Olha, unha cosa, os anclases que lle colocas as esculturas, como neste caso, é necesario? É necesario neste caso porque este cabalo, por exemplo, está feito de dúas pezas que se afloxamos o tensor que ten aí no medio, pois marcharía cada unha polo seu lado, non habría equilibrio. Pero os anclases non condicionan un pouco tamén, porque forman parte da escultura, claro? Claro. Eu quero que o espectador perciba como esas cables que fan líneas tensas, líneas rectas, que esa forza que están facendo aí para unir ese peso que o transmitan a quen mira. Eso era, a min transmitíame, entón eu traballei ca esperanza de que outra xente pois, que se encontraría con esa mesma sensación, non? Este está ahora mismo no parador de Muxía, que o levaron para lá, e tamén é un medio becerro, non? Quero dicir, a mitad do becerro que tamén necesita da parede para soportarse, non? Ten unha sujeción, ten dúas pezas que están unidas pola forza dos cables e esos mesmos cables pois, tamén unen á parede. O sea que sigue nesa línea de traballo que dixe. O mesmo aquí tamén. O sea que o que é o antigo espacio para a bidimensión, para a pintura, que era a parede, pois non o abandonei, non o esquecín de todo. Aquí temos máis exemplos desta tendencia, que é unha liña de traballo que fixen ao principio, pois xa digo, nos anos quizá 90 hasta os 2000, pero de vez en cando volvo a ela. Eu son unha persona que non cerro ningún ciclo. Hai xente que sí, pero eu
recupero moitas cousas do que fixen de antiguas ideas, e máis replantéanse e volvense a explorar un pouco, e sempre se sacan intereses e ideas que reforzan ao mellor o arranque de todo iso. E agora empezamos con outra línea conceptual que tamén traballei durante este tempo, que lle dediquei bastante traballo e fixen bastantes obras con esa lectura, que é a serie da contemplación, é dicir, que é un pouco usar o paradigma das artes visuais, non? Que sempre é algo que se nos presenta diante a vista, que é o que nos provoca algún tipo de perturbación emocional, non? Entonces, fixen tamén moitas obras nesa época, estamos falando do 2000, quizá, ou cerca do 2000 xa, porque isto foi no 2005, estas puxe no Marcos Valcárcel de Ourense no 2005, probablemente estaba feita desde o 2000, que agora non son eu moi bon retendo datas. Aí temos outra. Eu penso que foron pezas que non despertaron demasiada. Frustroume un pouco iso. A xente non pillaba nada do esencial que eu plantexaba. Creo, non sei. Tuve esa impresión. A min foi un traballo dos que fíxeno con intensidade e con ganas, e quedei moi satisfeito dele. Pero así foron as cousas. Máis contemplación. Isto era un pouco xugar co reverso da contemplación, que era a pose, non? Pero seguíamos aí, non? Creo que é a primeira de ferro que aparece, ferro colado, que traballei moito tamén. Esta quizás sea do ano 98, creo que é esta peza, ferro colado, non? É un material que me gustaba moito, que hai tempo que non traballo, pois porque por cuestións técnicas e tamén de mercado, pois que a xente tampouco, entonces é moi costoso facer traballos, incluso se falamos de encargos para exteriores que fixen algúns, pois tampouco quen encarga isto non están familiarizados co ferro e non queren saber nada. Ferro asociano a óxido, en canto a xente, os arquitectos ven os saberedes polo cortén, que non é fácil metelo. Pois o ferro ten un pouco esa condena, entonces naquele momento o que fixen pois gustaba e chamaba a atención, e o material era poderosísimo, non, o ferro, pero bueno, tiña as súas limitacións, quero dicir, exteriores, é dicir, ajenas ao autor. Isto é aluminio, máis aluminio, tamén é outro material que me gustou moito traballar. Así, o aluminio en crudo, pois, dá uns grises interesantes. Aquí, nesta peza da que eu quedei así moi satisfeito, tamén foi o feito de facer un material, un metal, como é esta especie de lío de cables, que era blando e que facía un pouco de colchón das pezas máis pesadas. Visualmente era un traballo interesante, pero, bueno, non o explorei demasiado, aí quedou. Isto é un ferro colado tamén, o que vemos aquí está inspirado no anagrama dos coches da fábrica de coches do Jaguar, non? Entón eu fixen unha escena de caza en 3 secuencias. Evidentemente o que figura no capó dos Jaguar é o do medio, non? Entón o outro é previo, fixen 3 secuencias. Aquí era como un doble, un guiño á arquitectura, un doble arquitrabe, aí, con madeira e ferro. E aquí temos cerámica, que isto formaba parte dunha montaxe que fixéramos
na Biblioteca Ángel Casal de Santiago. Eran 100 e pico de figuras que facían como unha perspectiva, un público en perspectiva, porque empezaban figuras de 70, 80, despois as que estaban en último término eran pequenas, é dicir, era forzar a perspectiva óptica, forzala realmente, non? Este é outro traballo tamén en cerámica. Cerámica tamén e tensión, é dicir, esta sería, pertenecería a ese grupo do que primeiro falei, pero cambiando de material, non? Que non era moi frecuente, pero non o fixen demasiadas veces, pero aí está tamén. Outro traballo de cerámica. E aquí, este foi o arranque doutra tendencia, tamén relacionada ca ubicación e ca forma de presentarse as pezas ante a mirada do espectador. Aquí podíase ver tamén, poderíamos ver a idea da tensión permanente aí, pero o feito de inclinar as pezas, esta obra empezou como se fora unha exploración dentro desa tendencia das tensións, pero despois dimos conta dunha cousa, co ir inclinadas, o espectador, con dar a volta alrededor da peza, resulta que se estás de frente, vela en contrapicado. Se estás nun lateral, vela frontalmente, ainda que inclinadas. E se te vas hacia atrás, vela en contrapicado, o sea, perdón, dixen antes contrapicado, sí. Bien, pois, se vas hacia atrás, obviamente, vai a ver en picado. Entón, esa facilidade con que a peza lle facilitaba a exploración ao espectador, pois fíxome seguir traballando neso. Despois parei, pero o que, se alguén foi ver a exposición que hai en Moret, volvín a explorar esa idea agora. Tuve un tempo interrompida, pero volvín por aí. Bueno, vedes, esta é a peza de antes vista desde atrás. Vedes como temos outra perspectiva sin cambiar a nosa posición, só movéndonos lateral. Entón, esa ubicación facilitaba que o espectador descubrira un pouco máis, que tuvera unha capacidade de exploración visual maior, non? E toda esta tendencia está movida por ese interés, non? De facer que o espectador poda percibir máis detalles ou meterse máis no interior do traballo, non? Esta é unha previa que fixera máis pequena, pero tamén podedes observar que estamos falando do mismo, non? Esta serie de figuras inclinadas, pois eu encontrei que era interesante a forma como se nos presentaban e o que nos provocaban. Aí temos outra máis. E despois por aí seguín, xa un pouco máis osado, xa facendo flotar as figuras e a ver que pasaba tamén con figuras flotantes, non? Aproveitando tamén elementos da tensión, pero as miñas ideas iban ou sea, desviadas un pouco hacia esta nova idea ou este novo concepto. Isto é o que vedes aquí, é o que está en parte do que está en Moret, entonces, que é un pouco, xa o falamos no pequeno catálogo que se fixo digital e demais, que seguimos nesa línea, é dicir, de forzar, de prescindir da gravedade, o efecto da gravedade, da lógica da gravedade nas figuras. Entón, poñelas de maneira certamente inverosímil. Estas son como unha introducción, porque en realidad estas sí dependen da gravedade, pero puxenas todas na exposición para que, parecendo iguales, cada unha responde a un concepto escultural ou espacial diferente. Estas, evidentemente, vémolo, a forma de colgarlle a roupa, de estar eles situados, estes manteñen a lógica da gravedade, pero os que veñen, estes xa non. Evidentemente, se este home tuvera unha trenza, non lle iba a caer hacia baixo, caería igual hacia a camisa, como se fora de pé buscando algo no chan, e estes igual.
Sin embargo, forzamos a ubicación, bueno, para que tamén forzar a mirada do espectador, a capacidade exploratoria do espectador. E aquí agora, xa como xa chegamos á exposición de Moreto, entón estamos no presente. Entón agora, isto que queda, vamos a falar desas excentricidades ou proxectos alternativos que están, como se dixéramos, fora de catálogo, pero que son moi importantes para min. Unha delas, vou falar así un pouco brevemente, unha delas é o dibuixo. Dices vos, bueno, o dibuixo nos escultores é consustancial, é dicir, eu non falo do dibuixo xerminal, do dibuixo auxiliar da escultura, non falo dese, falo de facer un dibuixo contrapunteando todo o meu traballo, é dicir, por exemplo, facer paisaxes con lápiz. É algo que me alexa absolutamente da escultura, pero permíteme despois volver, e ao volver sempre un pensa de forma un pouco diferente, sácate da monotonía, non? E é un exercicio mental que se necesita. Este, que é unha chaqueta de 3 metros e pico, que se expuxera en Santiago nunha galería, feita de malla de alambre, pois era un homenaxe ao propio dibuixo. Pasa que fixena co propio material dos escultores, non? Que é o alambre. Un alambre é unha línea. Sin embargo, comportase con certa proximidade visual co dibuixo. Por que? Porque permite, tú faz un dibuixo en calquer superficie e a superficie está aí, siga aí, detrás do dibuixo. É dicir, hai unha superposición, pero non hai un material macizo que te impida ver o que hai detrás. O dibuixo permite ver o soporte. E isto tamén permite ver o soporte. Só que estamos falando de materiales típicamente do escultor. Este é un mosaico que fixen, tuve unha temporada que tiña unha tendinitis aquí e dixen, pois hai que cambiar de traballo, porque a madeira e ao traballar cas ferramentas de percusión, pois é un traballo que é unha técnica que depende moito da salud física das túas articulacións. Entón, provei a facer unha especie de mosaico dentro de outro mosaico. Está feito de teselas rectangulares, pero tamén de outras máis pequenas. Aquí tamén xuguei con isto das falsas perspectivas. As teselas do último término son máis pequenas que as de primeiro término. Era, bueno, axudarlle a perspectiva a mostrar a distancia dunha maneira sin trampa, vamos. Estaba todo aí metido. Bueno, xa vedes, estes son traballos que se alguén nos ve por aí nadie diría que son meus, pero eu creo que teño que nestes encontros é o momento de reivindicar que eso está tamén aí e que eso axuda e forma parte do todo, non? E aí temos, volvín ao bacallau, tanto é así, tanto me volvín a acordar do bacallau, aquel famoso do cambio de pintor-escultor, que agora fixen unha serie deles con estes materiales, cartón e máquina de coser, facendo aí os grises das aletas e demais, e fixen unha serie de 5, unha tirada, un múltiple. Isto é reverso, é dicir, a parte de dentro e a de fora. É dicir, co bacalao volve intermitentemente a miña mente, non? Entonces, sempre lle dou resposta. Creo que é unha obligación que lle debo, aquela inspiración que me provocou. Vedes, fago un traballo que fixen vos, de que diríades que esta figura, en que poderíamos falar? Pois isto foi para un restaurante. É unha metáfora moi tonta, non? Unha chave inglesa, a técnica e o produto. Entón, nadie diría tamén que iso que fixen eu, pero é así. Eu disfrutei igualmente que facendo outro tipo de actividade. Gústame mirar para os lados de vez en cando. Bueno, isto é un dibuixo que puxen aquí, non sei se ven moito a conto, era cando se fixo un traballo de axuda aos danos do Prestige, non? Pois era, aquí prácticamente non se ve un mapa de España, aló no noroeste está uns espectadores aí mirando.
máis ou menos na zona de Almería estaría. E por eso o dibuixo chamouse Desde Almería. Esta faceta de ilustrador, tamén que a xente pois conoce menos, este é o libro de Follas Novas que editorializou o Patito de Santiago. Nunca lle perdonei a Fausto que lle puñera ese nombre a editorial. Bueno, entonces ilustramos aí estos son deseños, vedes outro paisaxe aí a lápiz, tamén que forma parte da ilustración. Foi o que lle regalou Yolanda Díaz ao Bergoglio. E agora aquí, isto non, nadie diría que isto é meu tampouco, verdad? Dime. Que lle regalou isto? Sí. Claro. Pois Cantares, digo, Follas Novas. Ah, se entende que lle regalou o grabado do texto. Que lle entendestes? Non. Digo, libro ilustrado. No. Bueno. Disculpa. Tal como te explicaste, se entenden que... No, libro sí, xa sei. Disculpa. Bueno, cando daba clases para explicarlle aos rapaces dunha maneira así máis próxima a eles ou aos intereses deles, explicarlles o corpo humano e a dinámica do corpo humano, a anatomía e demais, pois puñílles exemplos de algo que lles gustara a ele, máis próximo ao fútbol, non? Entón facíamos aí unhas escenas así un pouco tarantinianas do fútbol como deporte de choque, como deporte bruto e un pouco violento, non? Empecé a facer moitos en tiza nas pizarras, pero despois dixen, bueno, hasta me gustan a mí moito isto, non sei, vounos facer pasei a facelos a lápiz ou con tinta e proiectalos. Entón teño como 170 dibuixos destos, xa non sei se acabei. Bueno, e isto é o último, xa que non sei como imos de tempo, cando vemos... Imos ben. Non trouxeses do Marco Roca? Non. Porque interesábame, bueno, iso está aí, xa está nos catálogos e demais. Interesaba máis facer un pouco de fincapé nestas actividades máis ocultas e mezclalas co meu traballo máis conocido para, bueno, ver todo o que pode dar de sí a mente dunha persona a hora de facer. E isto estou vos mostrando pois, o que é o último traballo no que estou facendo, que é unha figura de 2,40 metros, un encargo que teño para Vigo. Está aí ás portas do taller para que se vaya secando un pouco. Iso é todo o que vos pude mostrar. E, por suposto, que se queira comentar cousas, pois aí estamos. Efectivamente. Bueno, antes de agradecerlle a Álvaro esta desnudez, porque realmente é unha desnudez, ¿no? Esta desnudez con que nos presentou todos os traballos, incluso ese jarrón que dice que se parece a un de María Antonia Dans. Eso pode dicir non fusilei a María Antonia. Verdad que tiña un aire con de María Antonia? O primeiro, bueno, non vou dicir que vamos a volver ver porque non estou, non é para volver ver. Bueno, pues é de agradecer que un artista se desnude en público e enseñe un pouco toda a súa trayectoria, cosas máis interesantes, menos interesantes, e se vexe a súa evolución, porque iso presente creo que o interese deste ciclo, por eso gravamos, non? E conocer a fondo un pouco a trayectoria desde o propio punto de vista do artista do que se fai, non? E, bueno, como ben dixo Álvaro, queda aberto o turno de intervencións para quen queira. Ti fixeches unhas obras, non vou quitar isto, para un dos Beatles, non? Sí. Tamén para un familiar do falecido do John Lennon, non? A de Ringo Starr, que puden ver así como a súa evolución, sí. Cando a enviaches se enviou ao seu dono,
el como reaccionou? Esa historia do retrato de Ringo Starr é así un pouco novelesca. Para empezar, encargaron un grupo de fans. E por que me encargaron? Pois porque tiñan que ofrecerlle algo a Ringo contundente para que lles permitira facerse unha foto con eles. A historia era descubrir o mundo dos fans aí, que é unha cousa alucinante, meterse no mundo dos fans. Unha desas mulleres que era fan dos Beatles mandou os fillos a estudiar a Liverpool para poder ela ir de vez en cando por ali e recorrer a... Sí, foi tan certo como eso. Entonces decidimos, eles tiñan un presuposto, e decidimos que facíamos a peza entre todos, e eu tamén unha parte, colaboramos. Ringo recibiu a escultura, non se firmou ningún papel de donación ni nada, dixo que lle gustaba moito e que a puxeran en algún sitio cultural. De feito está no auditorio. No auditorio, o que está en Molina, como se chama? O auditorio Coliseo, non? Donde aquí na Coruña? Sí, na Coruña. O Coliseo, bueno, pois é ali onde está, que foi onde veu actuar ele. E esa é a historia. Entonces, eles lograron facerse, que además non deixou, que foron máis que 7 ou 8, foron os que encargaron a figura, fixeron a foto con ele, e a escultura quedou aí, e agora somos copropietarios da escultura todos, os fans e eu, e aí está. Entón, andamos buscando un sitio quizá máis visible, pero, bueno, como se suele decir, o que é de moitos. Pero, bueno, foi gracioso. Eu rimo moito cos fans e co mundo dos fans, porque... E eu disfrutei tamén facendo, porque además Ringo é o máis así caricaturesco, xa, non? A figura de Ringo, non? Non sei se che respondín correctamente, porque me fui un pouco polas ramas. Mira, eu como tuve a ocasión de estar no teu estudio, sorprendeme moito, sorprendeu-me xa desde o primeiro momento a túa habilidade para traballar tanto a madeira como a ferro. Eu recordo aquelas figuras que facías por spam, talladas con a man, todas talladas a man, e depois convertidas en esculturas de ferro fundido directamente, non? Eu conservo algunha desas figuras e teño moito aprecio, non? Pero, bueno, tamén a madeira, o traballo da madeira que tú tes cunha circular, cun machado, o sea, son traballos que aparentemente teñen unha dificultad para definir exactamente as formas, pero que tú, con esa habilidade seguramente procedente da tua infancia de traballar, de cortar a madeira, pois aparecen despois con bastante detalle, non? Sí, e eu, unha das cousas, iso valo descubrindo a veces según traballas, gustábame con materiales toscos, brutos, con ferramentas toscas, brutas, facer cousas suaves, non? É como esa xente que a mellor con espuma ou con por spam ou con materiales moi dútiles e moi suaves fai monstros e cousas en escultura tamén moi agresivas. E eu quería o contrario, é dicir, con técnica bruta, agresiva, con ferramentas brutas e agresivas, poder facer ao mellor unha textura corporal dunha persona suave. E eu sentín esa suavidade, non sei se os espectadores a veces o sentiron tamén. Supoño que ten que ver tamén con material. Quero dicir, explícome. Por exemplo, os frutais, a camelia, o buxo, non é un frutal, pero vai, a cerdeira ten un grau miúdo e permite un acabado moi alisado, moi puído. En cambio, ti traballas máis ben, se é certo, se estou no certo, con castiñeiro e con eucalipto, que pode abrir por donde lle cabe, que acentúa o dramatismo, pero non permite ese acabado, por utilizar un adxetivo, marmóreo, o sea... Xa, entendo que o buxo, además, sería a madeira máis propicia para eso, pero eu creo que é máis problema da escala, é dicir, cando traballas con ferramentas grandes, o corte, é dicir, a min gustábame, por exemplo, dabaste conta que cando facías así un corte ca macheta que queda un efecto de mazo dun carniceiro, non? Pois iso a min levábame ao diseño, ao dibuixo, cando faz varias líneas para marcar unha sombra, que é o mismo, é outra ferramenta e outro soporte, pero a veces hasta incluso a dinámica, o movimento é o parecido.
Pero eu creo que no que me pregunta Xulio, eu creo que era máis de un problema de escala. Eu teño traballado moi pouco buxo, teño me dado así cousas a facer cousiñas pequenas e ao mellor daslle que pode tamén quedar agresivo. Que pasa? Que o buxo xa non dá lugar a grandes tamaños, entonces non se vai presentar a ti con esa forza e con esa contundencia, porque é un material casi máis próximo á xollería. En definitiva ten que ver co tamaño do aspecto. Sí. Claro. É que son trucos que xa desde sempre os antigos sabíanos. Por exemplo, agora eu observo que hai esta así inundación de costumbrismo que hai na estatuaria das cidades que lles deu por poñer a todas as figuras de alturas reales, e eso visualmente a escultura o natural se a faz en exteriores queda pequena sempre. Eso, cando fixen o Federico García Lorca de Santiago, mira que lle lo dixen aos do Concello que eu lle la facía igual por 2,5 metros, eso pois non houve maneira. Por que? Porque non querían pagar 4.000 euros máis de fundición. Hai mentalidade moi chica, pero as esculturas dos exteriores deben ser, porque o tamaño, nese caso, se importa tamén. E os antigos sabían ben, facían un cabalo, facían un emperador, facían esa, pero fora de... Agora mesmo baixei antes de vir e vin o San Juan Bosco, pois fixeron un San Juan Bosco de 2,5 metros ou de 3, non? Como ten que ser. Pero ora esa corriente de cutreza, así, de veña, de facer en Oviedo, teñen os que coñeceres Oviedo, en vez que foron dos primeiros sitios onde empezaron, debeu ser inspirados pola Regenta, non sei que, empezaron ali a poñer esculturiñas a todas de 1,70. Entón, quedanse moi... non se impoñen ao espectador. Son trucos visuales. Disculpa, o de Federico García Lorca, que forman parte das intervencións que está facendo o Concello en Santiago con Valle Inclán, con Díaz Pardo, unha cousa que fixo ahora Penalta, que xa non ten que ver, non é tan figurativo, pero eso eu creo que non é, pode ser que sea por ahorrar tamén os 4.000 euros. Si, no meu caso foi así. Pero eu creo que tamén para que cando se este pasando pola Alameda nos atopemos e crucemos con Federico García Lorca ali baixando as escaleiras como se fora un paisano. É dicir, eu creo que é un pouco para xogar o equívoco, para humanizar. Pero eu creo que unha escultura nunca debe... A aspiración dunha escultura non debe ser confundirse cos espectadores, debe ser impoñerse precisamente para que se fixen nela, porque tú, cos espectadores que se cruzan, fixaste en 2 ou en 3 ou demais pasas, pero unha escultura debe impoñerse. Se o tamaño influi, eu son partidario, con isto non quero dicir, non estou pontificando, pero son partidario de que o tamaño que se impoña. Eso saliu todo da túa observación. Nunca intentache traballar en pedra? Traballei en Portugal en mármore. Sempre que había, os portugueses gustalles moito os elementos pétreos, entón sempre eran reunións de escultores en pedra. E non trouxen aquí exemplo de ninguna, pero si están por aí. Fixemos 2 ou 3 reunións de escultores en Portugal e sempre traballamos mármore de Estremoz, non podía ser outro. E entón hai en Matosiños fixemos un traballo, en Vilanova da Gaia outro, nada máis. Pero non me gusta, a pedra non me gusta traballala polo polvo, polo peligro das ferramentas, non me sinto cómodo. Eu teño máis interiorizado o traballo das ferramentas da madeira, me gusta máis. Pero, o mellor... Manolo Silvestre. Sí, mira, yo esperaba que hubieras reflexionado, apuntado alguna idea sobre la escultura de exterior, que ahora estamos tratando un poco, ¿no? Para ti, la importancia que tenía, es decir, como escultor, es decir, el pintor difícilmente puede llevar una obra al exterior, si no es un mural cerámico traducido a otro lenguaje. Pero en tu caso, pues, que hubieras apuntado alguna idea, bueno, que algo ha salido. Y otra segunda reflexión que me hacía a ver también era la utilidad o la función o lo que tú, para ti desempeña el hecho de colorear, de pintar, de patinar las maderas. A madeira, os tratamentos que lle fago é moi suaves. Para que?
para que perviva a frescura, a frescura dos primeiros cortes. Entón, moi pouco color, e alguna que non pintei, si a pintei, é dicir, porque lle botei unha pequena pátina de un esmalte sintético calquera diluído do mismo color para que deixe ver a textura, o gradiente da madeira, e ao mesmo tempo que pasa a madeira según en que momento foi tallada, e as madeiras sempre hai que tallalas casi empezando en verdes, pois ocorre que despois co tempo ennegrecen moito, e é algo que perden esa frescura, é dicir, do momento da eclosión, e é o que eu intento preservar con esa cousa moi lixeira. Non me gusta pintar moi intensamente as figuras, pero non hai nada malo. Acabo de ver figuras que fixo Paco Leiro para o marco, pintadísimas, dúas. El cando bota pintura generosamente, e é unha forma de... El tamén traballa a lija, e é un traballo, porque el ten seguramente a cultura dos ebanistas, que creo que a familia que había ebanistas, e eu era dos liñadores. Entonces está aí eso, forma parte da nosa alma, digamos. Mira, Álvaro, disculpa, podíamos... É que o tema do Marcos Valcarce do Marco gustoume moito, e me gustaría que algunha xente daqui ouvira. Podíamos entrar na tua web? Sí, pero eu non sei manexar ben isto, salvo está preparado para que ti para diante, para atrás, que eu son moi limitado cos ordenadores. Que vamos para diante, así? Sí. Vamos. Dale, otra vez. Ahí está. Bueno, pero isto, quen non viu isto? Eu creo que o viron todos por aquí. Bueno, gústame... Dale para diante. Bueno, son 375 pezas que en principio falan dos instintos. Ten como unha doble lectura, unha máis arrimada á literatura e outra máis arrimada á escultura máis espacial. A que arrima máis á escultura, que sería? Pois sería a densidade, non, das figuras de apelotonarse nun espacio como facemos os humanos cando colonizamos o planeta, non? Que vamos como as formigas. Pois eu quería crear unha atmósfera así. Por iso é unha peza que ainda, eu sempre digo que ainda non está pechada, calquer día pois poñome e sigo facendo algo máis, non? Entón quería moita densidade, por iso metela en espacios que dificilmente cooperan as pezas e os espectadores. En Ourense aproximámonos aí, entón gustoume máis o montaxe que no Marco de Vigo. Bueno, deseños tamén tal, aquí. Vou moi deprisa, porque isto ten bastantes páxinas sempre. Non, tranquilo, por que está cortado? Pois non sei. Isto debeu non poñer aí o... Eu creo que ao mellor está no catálogo así, é xurxo, creo. Seguro. Ai, pois non. Aí está. Bueno, que bon son eu, que a tecnoloxía. É que o PC non controla moito. Non, se chegas a controlar... Bueno. Son... Eso, dixemos que falaban dos instintos, dos instintos nunha dirección, noutra, por eso lle puxemos tamén, agora a miña idea, cada vez que a poña nun sitio, añadirle un título novo. Na primeira era a Árbore da Vida, agora é Árbore da Vida Oxímoron, e na próxima, algo hai pensado, non sei ainda, se que hai próxima, pois poñeremos ainda outro título máis. Porque eu creo que isto que xa a maioría da xente debeu non ver por aí, non? Bueno, isto a mellor vale a pena. Alguén reconoce estes personaxes? Vamos facer un examen. Non. Isto, resulta que cando estaba traballando, veu-me á cabeza o cadro de Picasso, La Vida, aquel da época azul, que tiña tres personaxes, eran estos, non? Como había unha muller desnuda e un tipo en taparrabos, pois dixen, pois vámonos facer como unha especie de artistas invitados, e aí os metín. Ele é a única muller vestida que hai en toda o conxunto, non? Pero pouca xente os descubriu, o sea que non son moi bon facendo retratos a partir de pinturas. Houve un tipo que sí, que o detectou, non dixo isto, pero isto son personajes de Picasso. E bueno, Jaime, esta voz xa vistes en Vigo, claro, acordo, o sea, por eso, eu creo que
O deseño xerminal pois, é unha parte do traballo que me gusta moito tamén, e tal como o seu nome indica, pois é un momento clave no arranque do trazado dunha peza, non? Aquí hai fotografías do Marco e outras do Ourense, e as do Marco, a madeira do chan comeu moito o destello da madeira. Por que hai fotos en branco e negro? Cousa do diseñador, e a min gustoume. Non suelo poñer figuras, pero isto refieres a estas, non? Sí, claro. Están bastante interesantes, a min gustame, sobre todo cando podes contrastar máis ou menos. Un catálogo creo que é un asunto descritivo, non? Entón, eu creo que axuda. Isto foi o traballo de, creo que, 5 ou 6 anos. Está aí. Bueno. Hai alguma pregunta máis? Sí, a mí gustaría... Moi ben, Fernando. É que me sorprendeu que non conocía a tua obra, te conocí ali en Ourense, vin esa barbaridade. É certo que estivemos ali tomando unha cerveza. Pero non se falou aquí agora do teu arte de expresión, non? Quero dicir que cada figura non é unha coña, contén casi unha vida inteira dun ser humano, parece-me, con esos trazos tremendos que lle das, o home gordo, agachado. A miña pregunta é dicir, son pezas soltas que as unes de vez en cuando, son pechadas a reunións que faz... Non, poden ser, eu plantexeinas para que fixeran, claro, plantexeinas para que fixeran escenas comprensibles, de certa coherencia narrativa, pero aí tamén pasa que hai parte desas personaxes son pasivos. Os espectadores, é unha das cousas que fago ademais é intercambialos. Hai unhas actividades centrales, digamos, e os espectadores que non fan nada, só lo miran. Entonces, esos, de feito, cando recollo a peza, quedan os grupos marcados e apartados, e despois os espectadores van, como se dixéramos, a granel. E cando sacamos, poñemos e cambiamos. Provocamos eso adrede, esa posibilidade de cambio, sin que cambie para nada a escena. O sea, son moi pasivos. E o que apuntabas tú, bueno, eu preocúpome de darlle ao mellor unha certa individualidade, é dicir, facer as figuras con un pouco de individualidade, con valor de retrato, porque generalmente os escultores e os pintores tamén, pero os escultores caen moito pois no estereotipo de facer sempre unha mesma cabeza, un mesmo corpo, un mesmo físico. E eu aí intento pois... Pero tente moi supremio. Sí. Se gordo que poñedes... Sí, claro. Hai unha intencionalidade. Cando fago uns cuantos que van nunha línea, pois despois pego un xiro e digo, bueno, pois agora habrá que facer un que está sobrepasado de peso. Pois bueno, pois alá vai. Diga, eu agora estou acordando, además tamén destas duas exposicións que fixestes aquí na Coruña, en frente ao Palacio da Sí, Ópera, en Moret. había figuras individuais na parede. Sí. Unha, que ainda me recordo que era con moito humor, era unha cabeza virada contra a parede, pero con unha mensaxe que se daba moito que pensar, non sei, me pareceu algo así impactante. No, ese conxunto de traballos iban un pouco pensados
máis en clave de escultor que en narrativa ou nunha narrativa que se pudera parecer á literatura ou á psicología, non. Iba máis en clave de anclaxe, ubicar, provocar que a presencia da escultura frente ao ollo do espectador que fora ilóxica. Eso era o que pretendía. Por eso lle chamei a exposición Ingrávidos, ainda que non todos son ingrávidos. Aí, sobre todo, esa serie que van dos homes traxeados, non? Esa, diríamos que son os máis lóxicos, por eso van traxeados, son os máis lóxicos. Os outros están peleados ca horizontal, ca vertical e hasta co espectador, non? Parece que queren contradicir a todo o mundo, porque eu que quero, en realidad, quen quere esforzar é o espectador, non? Pero non hai narrativas psicolóxicas complexas, non. Podes dar tú, entendes? Home, o que xe é certo que Os homes traseados, curiosamente, os pos como colgados de unha liana, como se foran monos. Claro, pero teñen certa Hai un lógica, grisaxe aí... lógica da gravedade. Non, acabo de dicir que non. Teñen certa lógica con relación á gravedade, os outros non, entendes? Iso é un... Pero, evidentemente, se tú lles queres tamén aportar, porque o arte é esférico, empeza, sabe Dios, cantas cousas estamos contando os artistas que nin as sabemos porque funcionan co subconsciente, entendes? O sea que eso é así. Entón, eso atópate a ti ou a outro que percibe algo, e asimila. Eu creo que se despertaran moitos clásicos, sobre todo, ouviran o que se dixe deles agora, eu creo que se soltaban a rir moitos. Escarallóns de risa, porque análisis que se fixeron de artistas do pasado que non están presentes eles para contradicilo, o propio Picasso, xa. Picasso acababa sempre mofándose dos críticos do que decían, non? Porque os historiadores, os que acotan, sempre suele ser xente de máis, como diría eu, que sacraliza demasiado aos artistas. Eu creo que o arte non é para sacralizalo. Eu non sei se vos dades conta vos que a xente que fai experiencias, hai unha serie de artistas que fan experiencias máis conceptuales, suelen distinguirse dos máis porque non teñen sentido de humor. Iso é o primeiro que lles capto eu. Non son incapaces de facer un chiste sobre a súa obra, un pequeno cachondeo ou rirse do que fan, non. Son máis sacerdotales na actitud. E eu, cousa que eu non critico, pero quero dicir que eu vou por outra vía. O arte para min é un xogo das emocións para ensancharnos as ideas, que tampouco nos vai facer nin mellores nin peores, nin nos vai curar da gripe, nin nada disso. O arte é un xogo, entón eu parto dai. É tamén un oficio, para min é un oficio, que me gusta que me digan que é un oficio, que tes unha técnica, e que se che fan un cargo falo, se tes que derivar o teu estilo hacia un lado, pois porque nun momento dado necesitache cartos, eu non me avergonzo de nada disso. Ten que ser así, como un arquitecto que tamén ten unha parte creativa e unha parte funcional que hai que respetala. E eu, vendo, ademais, como funcionaron todos os artistas ao largo da historia, pois iso é impepinable. En algún momento puderon ser sacerdotes os artistas, pero sempre despois tuveron que aclimatarse tamén ao poder, que en definitiva é o que xa o dice a palabra, é o que ten poder para facer as cousas, sempre foi así. Hai un libro que agora non me acordo quen é, do Renacimento, que fala de como funcionaba o arte, o comercio do arte, e sobre todo como era a estrutura dos encargos que facían os mecenas. Estamos falando xa da xente dos oligarcas das cidades-estado de Italia, por exemplo, como encargaban as pinturas, e dicían tiña que aparecer ali o oferente, o retrato dele, da muller, cantos angelotes tiña que levarse, facían un tema religioso, que virgen tiña que aparecer, e eso estaba escrito, e ademais sumado generalmente a cifras de cartos. Existe, e iso non se mostra moito, pero é así como funciona. Entón o artista, o zumo, digamos, ou o destello de arte aparece deso, surge deso. Bueno, como nós surgimos moitas veces
porque estamos aquí todos nós, por o amor limpio, non? Habrá xente que non que foi fruto dunha locura que fixeron un home e unha muller, eu sei, pois isto é así tamén, nace así. Eu non o vexo moi diferente de toda a vida, en general, de todas as persoas. Me hace gracia porque acabas de coincidir con una afirmación, no sé si jocosa o seria, de Ortega y Gasset, que decía algo así como ser artista es no tomarse en serio el hombre serio que somos cuando no somos artistas. Eu, se pode decir que teño filosofía, non? Creo que xa viví o suficiente para darme cuenta que despois podemos disfrazar todos os nosos actos, facelos mover socialmente de outra maneira, pero as esencias son o que son. Bueno, pues moi ben, descubrimos que Álvaro é orteguiano. Estás descubrindo él tamén. Descubrimos tamén, gracias á sabiduría do noso vicepresidente Celestino García Braña. Hai un home que se chama Rudolf Whitcover, que fala de técnicas, de cousas que foi moi clarividente. E, por suposto, da introducción á historia de arte de Gombrich, que é un texto fundamental. E despois metemos máis, pero os que están. Hasta que chegamos. Sí, eu creo que sí. Bueno, no, solo lembrar que para a semana que ven vai estar con os Marcaldas, que é unha profesora da Facultade de Belas Artes de Pontevedra, bueno, da Universidade de Vigo, en Pontevedra, que traballa fundamentalmente con fotografía, e dentro de 15 días temos unha, non sei, pero bueno, unha aposta forte por parte da Academia que invitar a Joseba Muruzábal, que é un muralista que pinta as vellas polas medianeras e que creou unha escola, unha tendencia, algo determinado. E creo que é interesante que os muralistas, que esta xente que fai este tipo de arte que agora está tan extendido, pois que este tamén aquí na Academia, non? A Academia ten que ser de todos. E rematará o ciclo, bueno, logo ven Luz da Riba, e rematará o ciclo Anne Baird a finales de maio, non? Bueno, pois moitas gracias a Álvaro, insisto unha vez máis por este striptease que fixo da súa obra, e agradecemos a todos a vosa asistencia. Os psicólogos viñen. Moi ben.